O Concello de Pontevedra ultima o expediente de contratación do Servizo Municipal da Auga, que incorpora importantes novidades respecto á concesión vixente e que inclúe importantes investimentos e vantaxes pros veciños de Pontevedra. O voceiro do Goberno subliñou que calquera empresa que opte o novo contrato terá que facer un investimento mínimo de 13 millóns de euros e pagar un canon ao Concello de 1,5 millóns de euros polo uso da rede. Diñeiro que tamén será destinado ao saneamento, segundo informou Raimundo González. Pero ao mesmo tempo, aparte desa cuestión que é dotar do servicio a todos os veciños do Concello, ao mesmo tempo tamén vai a ter unha serie de novedades que neste momento non recollía o contrato, como son o mantenimento de todas as fontes públicas, como é o mantenimento dos contadores, como é o mantenimento das acometidas de auga e acometidas da rede de sumidoiros. Unha nova que Raimundo González daba a coñecer na Xunta de Goberno local, onde se aprobou a instalación de 53 lombos en Mourente á empresa EC Casas por un importe de máis de 134.000 euros. Con isto, prácticamente, unha vez que se execute esta obra, prácticamente o que é a parroquia de Mourente quedaría toda dotada de lombos reductores para minorar a velocidade dos vehículos na parroquia. En relación a infraestructuras, o voceiro do Goberno local informou que o alcalde de Pontevedra e a presidenta da Deputación asinará mañá sendos convenios de colaboración para a construción da rotonda de Príncipe Felipe e para sacar adiante o tramo da Ronda Leste dende o Marco ata Montecelo.